Sí, unanimidade. Bueno, moi bo día a todos. Damos comezo a este pleno ordinario 21 de outubro de 2025 ás 13:30. Estamos todos. Na primeira parte, na parte resolutiva, aprobación da acta da sesión anterior, ao 7 de agosto do 25. A acta enviamos ya por correo electrónico, creo, que son das súas posicións, se teñen algo que decir ou que aportar, se non votamos. Votos a favor de aprobar a acta da sesión do 7 de agosto, unanimidade. Espera que apago. E se non volvamos os papeles? Me está... Aquí foi o reunión. O sea... O municipio emprendedor. Non é, xa pasamos a actividade. Non, digo que teño que decir. Punto número 2, a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles, actividades económicas e sobre construcións, instalacións e obras. Expediente 1824. Vale, aí confundinme, pido perdón, foi única e exclusivamente culpa miña, porque redactei mal os tramos. Habíamos acordado os tramos, tesei os tramos. Carlos, tesei os tramos. Non, xa vi agora. Puxen ben o primeiro tramo e o terceiro tramo. O que puxen mal foi o segundo. Entón hai que corrixir ese tramo e meter un parágrafo de que se mantén, confundín meu, non foi problema de nadie, foi erro meu. Olha, prefiero traer outra vez aquí e polo ben. Non, queda así e queda corregido, se hai unanimidade, vai. Non, nada, nos único a apoiar estas iniciativas que imos seguir apoiando este tipo de iniciativas. Xa fai 2 anos que se trouxo a plena primeira vez, vai para todos agora en decembre, pero bueno, todo o que sexa mellorar para os veciños e as veciñas, pois vamos votar afirmativamente. E bueno, que nesta ocasión pois xa vai adiante para que se ha declarado o Concello Perdedor. Sinto, pero a culpa foi única e exclusivamente miña, que me confundí. Non se confunde o que... Vale. Votamos. Sí. Vamos, votamos ao punto número 2, votos a favor. Unanimidade. A segunda parte do pleno, a actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía, se estuveron a súa disposición, non sei se queres aportar algo, se non, pasamos a terceira parte do pleno, que son robos e preguntas. Sí. Bueno, seguro. Unha cousa, hai Bueno, xa que comeza vostedes, señor López, onte probablemente fui pola parroquia de Eiras e as luces están cambiadas. moi ben, pois unha alegría que vecinos e a mí para non seguir dando alá. Hai unha cousa que queríamos facer referencia, que é o tema da convocatoria dos plenos. Habíase acordado 4 plenos ao ano e os últimos martes de cada trimestre. Entón, como houve un desaxuste nas convocatorias e todo eso, rogámoslle que, por cuestións personales, de traballo e profesionales, se puderamos manternos nesto que aprobamos, que os aprobamos todos aquí no seu momento, un pouco por orden ao concierto, porque esta última convocatoria causounos un pouco de perxuicio para axustar fechas. É dicir, que se podemos manternos nos últimos martes de cada trimestre, é claro que o pleno so ano para un pouco nos programarnos, porque senón ás veces causanos un pouco de desaxuste. Era iso o que queríamos facer desde Xuntos por San Amaro para que se leve a cabo no que se había aprobado no segundo. Pareceme ben, pareceme perfecto, de verdade que se retrasou a convocatoria do pleno, a verdade que por traballo administrativo. Sí, porque a veces non hai tempo para axustar. Así como outro pleno retrasouse, que o expliqué, porque o pleno iba a ser ese último martes de trimestre, e se esperábamos 10 días, xa levábamos a conta xeral, pois o retrasou, este sí que foi única exclusivamente por traballo administrativo, porque sabe que
que a orde do día Sí, pero un pouco para como outro... foi por traballo administrativo no Concello Sí, do para ter personal como, que decir, vai me tocar o pleno, vou programar un mes. eu intentaré respetarlo para o seguinte pleno. Seguinte rogo, seguinte pregunta. Vale, eu estuve escoitando estes días atrás na entrevista que lle fixo a COP e aí xa falou do plan urbanístico, no? Que xa está exposto e aí propuxo a idea de que una vez a semana cada parroquia que, bueno, que ya non lo tiñan que quixeran e que estaba a dispor o técnico municipal. Obviamente son 2 meses, son 8 parroquias, por lo tanto son 8 semanas, tal. Entonces creo que sale perjudicado nese planteamiento que vostede puxo de unha parroquia por semana, porque as últimas 1 ou 2 parroquias, as que queiran, os vecinos que queiran navegar, pois van a ter moi apertado de tempo, non? Queremos facer ese fincapé de que, bueno, como pode mellorar eso para que os vecinos e as veciñas estén ben documentados, porque é unha ferramenta moi importante de cara posiblemente ao futuro noso. Tamén recordarlle que en esa mesma entrevistas que dixo que hai 9 parroquias, en realidad hai 8, non son 9. E tamén, para rematar neste punto, usted tamén dixo aí unha cousa que me chamou moito a atención, que usted afirmou que o informe de arqueoloxía para facer aquí as obras da hípica, non? Que o pidira antes de facer as obras e iso non é así, pois se pediu ese informe porque estamos aquí tanto por escrito como no pleno e ao cabo de 3 meses estou xocando as obras xa estaba prácticamente nunha fase final é o que quería deixar dito aquí no pleno. Mañán temos unha reunión co técnico municipal para tratar este tema e brindouse pensamos incluso facer esas reunións coa veciñanza. Se non é nunha parroquia, igual son 2, porque a verdade é que xa temos unha lista arriba e onte ainda non deu ninguén para darlle citas co arquitecto. Se as consultas van a ser menos, claro que se farán de 2. O técnico vai a vir mañá, agradecemos a súa disposición, que ele ainda pensaba se hai familias que... O técnico municipal, perdón. Se hai familias que non están habitualmente no Concello, veñen os fines de semana, e brindouse a un venres pola tarde facer ese tipo de reunións, aumentarase dunha vez a semana a 2 ou as que faga falta se realmente hai demanda. Publicouse no DOGA o xoves, creo. Hoxe reincorporouse o traballador do Concello e debeu estarse a poñendo bandos personales, aparte das redes sociales, igual hai xente maior que non domina as redes sociales, o bando de toda a vida nos tabuleiros ou no centro de saúde ou na Noli ou na farmacia son efectivos. Entonces está claro que é algo moi importante para nós. Isto era un compromiso que collimos que se llama que ter plano urbanístico xa e saímos con retraso. Eu creo que non vai a quedar ninguén sin revisar por culpa de que personal do Concello ou un concelleiro que podamos axudar, incluso como se dice o técnico municipal, que nadie vai a quedar sin atender por falta de tempo. Vale, non sei qual era o último que me dixe, non sei, para facer as obras na hípica había que pedir a autorización de patrimonio e para agilizar esa autorización de patrimonio, se alguén se dirixe a patrimonio a nivel particular, pois ten un montón de trámites. Se cando te dirixes a patrimonio se vas con un informe de arqueoloxía, pois supónse que levas algo adiantado. Eso foi o que quixen expresar na radio e foi o que se fixo. Sí, bueno, ese informe tiene que ser previo, porque se ese informe fose negativo, toda a obra que se levaba feito, pues non valdría para nada. E usted dixo que ese informe había pedido previo cando non foi así, me activa esas palabras. É dicir, o informe pediuse porque yo pedimos nos por escrito e aos 3 meses... O informe pídese porque necesito para patrimonio. No, o informe pediría, pero pediuse o informe, además está a data que a tiña que anotar, está asinado en 11 de junio do 24, 3 meses despois de pedironos por escrito. É dicir, se ese informe tiñera negativo ou tal, teríamos un problema. É o que tal, se dixo que se pedira antes de facer as obras para ter ese informe perceptivo. Bueno, foi o que dixo para gravarlo, non me inventei. Bueno, siguiente rogo, siguiente pregunta. Un pouco vou falar sobre o rally da comarca de Carballiño, porque
detectamos unha serie de queixas porque antes de celebrar a súa rally anduveron facendo recorrida por aí e houve certos problemas porque non se cerraron tramos e había xente con coches que practicaban nos tramos, aí houve así Pero antes do día da prova. antes do día, viñeron facer os tramos, viñeron facer as notas, estaban con coches que non eran do rally, pero houve así uns pequenos problemas. E outra cousa que nós xuntos con Saramán queríamos saber, porque nunca tuvemos que nos costou a nós ao Concello eso, que aportamos, que gasto tuvemos, en que colaboramos, porque aquí hai gastos, por exemplo, mantenimiento de viales, aportacións económicas, un pouco para que nos diga vostede cal foi A aportación económica creo que son 1.500 euros, 3.500 euros no rally, e o outro tamén 1.500 ou 3.000, está nos orzamentos. Si, e despois máis o mantenimiento dos viales, o desbroce, todo eso que foi a contra nosa. Sí, bueno, eso... Houve unha cousa que nos dixeron que se suspendeu unha prova. Por que motivo se suspendeu a primeira prova? Saben? Neutralizouse unha prova porque non lle debeu chegar o camión de bomberos. Iso que foi computable ao organizador. Faltaba un camión de bombeiros. Tamén hai unhas queixas que despois da prova non se recolleron cintas, non se fixo un limpado dos tramos. Eso é mentira. Despois aquí. Os días despois hai Serán moitos días. Sí. Mira, as cintas e as estacas. Sí. Pois eu teño aquí e teño fotos que me mandaron. Que día pode ser esa foto? O primeiro día, o lunes? No, votaron varios días, mínimo 3-4 días. Que é un cargado, non? O cargado de recollerlo e a organización volve a recollelas. Que lle pasou a organización? As cintas ninguén as quere. Sí. O segundo, perdón. As cintas ninguén as quere. Pero as estaquillas esas de madeira foi na retirada. Nin o Concello, nin a organización. Desaparecer. E o que levou as estaquillas, non todas, Vale, son todas porque elas queren. Entendo, sí. Si quere, por exemplo, o traballador do Concello, cando supremos desa problemática, cando viñeron os dous organizadores, oye, vamos a empezar a retirar todo, pero hai sitios que xa non hai estacas. Bueno, pues, fomos a darnos unha volta e retiramos cintas. As estacas ao que non fixeron falta de bonas. Sí, porque E hai moitas que quedaron aquí. A xente tamén é moi Pero si non cívica deixar cervezas tiradas. Pero preguntamos que é responsabilidade eles marcan, eles deixan o tramo outra vez. Sí, que a nos saímos no horario eléctrico. E ainda estamos gestionando ahora porque a min que me neutraliza unha prova, pues, pero se é computable a organización do radio. por eso. Pero se eu teño, se eu lle vostede Aquí, aquí, a coche de bombeiros tardou de onde procedía. Non sabemos. Aquí toda a Os organización. internos deles non se está. creo que falaban da Moiro, pero digo a Moiro como lle podo decir non sei, eso depende da organización deles. Pois o tema de los que viñeron 2 ou 3 días Antes- sabes algo. Sí, bueno, que en particular sabes que vamos Sí, eu vi varios que nos han trocado, que eu iba para Xinzo, Hai un día autorizado, poden ir tomar notas, pero teñen que respetar. No, eu iba para Xinzo precisamente por os han trocado, bueno, fomos a trocado, levaron os conocidos a ver o de arriba, que é unha cousa que agora un pouco surgiume e non viña no plan ni nada. Mira, vou facer un comentario a nivel particular. Eu cando traigo a alguén de fora, eu levo ao Castro e despois o levo ao San Trocao, queixanseme todos de que na punta, que eses árboles non deixan percibir a cuenca do río e todo eso. Entonces, aproveitando que nós somos os políticos, e bueno, queremos conservar con Punxín e con Cendi, podríase limpar eso para ter unha visión da comarca. Podríamos facer algo desde o Concello Para nós o principal atractivo turístico é o Castro. Bueno, pero podemos acompañar o Santo E o Santo Estaba de entrar aquí. cada vez No,
Cada vez- San Amaro, Se fixemos nós, que se fixemos ao botar e non deixaron. Cada vez Eu que... digo, mitad da capilla para aquí é libre, mitad para aquí é... por eso yo estou dicindo ao alcalde se pode consensuar Que fala por dos municipios Que fala No. si é interesante eso. Hombre, claro que é moi Para bonito, nós é claro. moi interesante, como eu o que lle dicía, que para nós o atractivo turístico do Castro e do Santo Cado dámoslo por feito, porque cando xuntamos 100, 150 persoas na ruta a cabalar sempre vamos ao Santo Cado. É claro que vemos. Que problema temos? Que xa non hai que falar con o Concello, porque son montes que están mancomunados. Correcto. Entón son os comuneiros, cos de Andrade, cos de Xirzo, son de aquí, falamos con eles, e cos outros sintonía tamén a temos, pero hai algún que ainda para cortar un piñeiro, pois dolle. E ojalá, esa zona tiña que estar arrasada. Arrasada. Si, nós desde aquí con nosos, o de Punxín con seu e o de Celle con seu. Porque a verdade que sería bonito. Cuando Eu estuvemos acordo no Castro, Para ser non creo que... A caída que máis afecta é a de Aquí Ourense. aquí a ciudad que nós, Manuel, dixera yo, A caída os de Ourense, que vai a que hacer. podamos comer o que podamos para poder ver a xente, pero non, miramos que... Aparte que son hasta piñeiros. Sí, que non é para nada, pero había que un problema. O día do Santo Cado comimos e Está comimos fusido todo. para tener alcalde, teniente alcalde, que está en número 2, e San Mixemos, que destino funcionado por eso. Pero depende de sus Pero non son, pero Pues sería unha cuestión de convocar unha reunión. Claro, con ellos, a ver, pero si o Manuel fala con ellos, digo, mira, de xente, tocando, Un día pasou, como os que trouxen ao Claro. e comer unha cabeza e hablar por dei. E non, é verdad, pero dixo verdad. Cuando contaron sempre que non, A mí que se deixen os 3 ou 4 que hai ali na cima que son xa bastante... Ese non molesta. Eu digo os peritos, claro. Carballiño está aí. Está aí. Sí. Joder, pa, que me segue tendes aquí. está, sí, é verdad. Que? Eres un... Pois iso queda na tua irmán. Eu vou os O pedos. cociñeiro do concello medio rural. Pero ti como non falo, Non, non quero preparar a cama. Seguinte, como eu te posso ver Home, Responsabilidade civil, por e é razonable, pero non sei se queres. Para rematar, tiñamos un último rolo tamén, que eu quería preguntar á Conselleira Delegada de Educación polo tema das axudas do material escolar do colexio. Vemos que é unha medida que sempre apoiamos desde que nos a impuxo, pero tamén vemos que sempre vai a destempo, non? Non sei que pensa facer este ano, se a pensa convocar, se non a pensa convocar, pero o posible que a convocaran que quitaran esas axudas cando é o período que empeza o colexio, que sería en setembro, máis tardado ou en outubro. O sea, a segunda vez ou a terceira que o trae aquí, Sí. vostede a dar apoias, pero esas axudas están incluídas nos orzamentos e vostede sempre vota en contra dos orzamentos. Non lo teñen contra os orzamentos. Sempre vota en contra. A favor nunca. Axudémonos. A favor nunca. Non que a cousa é votar en contra. Usted tamén, votamos en contra de unha cousa ou outra. Estou falando, por favor. E xa dixemos que esas axudas creamos nós, teñen a partida orzamentaria para que se cumplan este ano e hai varias opcións de dalas, xa lo explicamos ano pasado. Cando é millor dalas? No mes de setembro antes de que empece o cole ou antes do Nadal? Nós, entre nós, decidimos dalas no Nadal, entonces vamos a seguir dando no Nadal. Pero a mí parece mellor que se vea cada cousa o cando surge, que é setembro, cando empeza o colexio. Hai varios estudios feitos que o gasto nas familias con fillos meda un 13%, un 13% nese período de agosto, precisamente pola compra de material escolar, libros, etc. Pero, pues non sei, blanco e botella para axudar. Porque eu creo que a parte de unha cuantía que tampouco, digamos, que é exagerada. Porque, non, con unha razón. Pero que volvo a repetir, non lle de mano antes. Non lle dou. Estamos 9. Esa é a segunda vez que o trae. Sí. 7 decidimos dar no Nadal, pois porque nos gusta máis Santa Claus e os Reis Magos ca costa de setembro. É así. É unha decisión, pero eu creo que é unha decisión errónea cando nós apoiamos sempre esta medida. Usted trouxe esa que menciona vostede, apoiámola,
pero non podemos facer no Nadal todo, é dicir, porque, ademais, estamos falando dunha cantidad que tampouco é extremadamente alta, pero unha razón, pagada xa en setembro publicada e a final de outubro publicada. Nos pensamos en dar no Nadal, en setembro, pois igual hai fondo de libros, igual hai outros cheques, outro tipo de axudas, e nos pensamos en dar en decembro. Naceu así, parece ben así, e vamos a dar así. Pagou en outubro. Porque, bueno, para foguetes e para propaganda sí que ten, por lo menos axudar as familias que teñen rapaces e non sei no coche, nada máis. Moi ben. Algún caro, Pablo? Non, pois, sin máis, que levantamos a sesión. Grazas a todos.